aí xa tiña o meu namorado, chamábase Pancho. Chamábase Pancho. Era Francisco, pero chamábamoslle Pancho. E todos aí andaban ao mar, porque ali é un puerto pesquero, e entonces os rapaces todos acababan no mar. Eu recordo que me puñía así na ventana, a ver se miraba subir pola, casi un día caía da ventana, para ver se o miraba subir da playa, o sea, conocíamos todos os barcos desde lá, desde a colleira, conocíamolos todos. Dice, aí ven o Esperanza de la Peña, aí ven o Madre Andrea, aí veñen todos. E cando íbamos ao río, aí nos xa cantábamos todas esas cancións que sabíamos todas dos mariñeiros, e todas esas cousas, cantábamos o desafío, que vos dixen antes, e se tiñamos algo que oíramos que criticaran as outras, cantábamos que murmuren, non me importa que murmuren, non me importa lo que digan, ni lo que piense la gente, que el agua lo aclara todo, al paso de la corriente. Entón aí volvías a armar outro lío. Ahora cantamos a ¿quién le importa? Sí, claro. E, bueno, pois nada, depois cantábamos outras, somos os da Madre Andrea, todos os barcos tiñan o seu nome, e os mozos de cada unha andaban embarcados en diferentes sitios, e cando viñan as festas do patrón, que en Viveiro é San Roque, é Santa María, pois aí cantábamos somos os da Madre Andrea, chimpum, vimos das 40 horas, ai la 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 la. Imaginadevos o que era ir naquel tempo ás 40 horas. Era unha barbaridade, xa eran uns barcos moi grandiños, non? Agora van aos 40 meses ou aos 50, non? Pero daquela 40 horas era moi lonxe para ir a pescar. Entón, cada vez que viña facíamos unha festa, andábamos detrás deles como moscas, igual que moscas. E bueno, que así foi a miña, polo menos, a miña adolescencia. Non me deixaron estudiar, non son unha persona estudiada, pois anímovos a que estudiedes, porque de verdad o saber non ocupa lugar. Eu vivo lamentándome toda a vida por non poder seguir indo á escola. Cando a profesora lle había dito a miña nai, nunha das poucas veces que a mirei, que dice, mira, esta niña es una pena que no siga estudiando, es una pena. Pero a miña nai naquela entonces non lle importaba. Miña nai non era unha mala persona, simplemente foi unha vítima da posguerra, simplemente, nada máis que iso. Entonces, bueno, pois non vos vou a contar ninguna cousa máis, porque o mellor chorábades. E non quero que choredes, quero que riades e que lle agradezades a vida, pois a situación que, aunque mala, en este momento, pois aínda é para min sobresaliente se me paso o meu tempo. Bueno, yo tamén nací en la aldea, en Ío, e tamén a pie de playa como Marga. En Ío, aí en Ío. Entonces íbamos a lavar a un regato que venía del monte, pero un monte pequeño. Hacía pozos, y entonces en río había pozos y había unas piedras, no sé si las pusieron o cuadraban lisas ya para lavar. Entonces iba allí, se lavaba y en verano con mi madre las echábamos y lo poníamos lisas así. Pero bueno, yo fui poco porque a los 14 años me vine para Vigo. Entonces en Vigo ya no teníamos, mi hermana, yo vivía con una hermana y eran de esas casas que son varias y tienen un patio dentro con un pilón y tal y pozo. Lo que pasa es que el agua era brava, no daba el jabón, yo decía que era sosa, algo así, que el jabón no hacía espuma. Entonces allí lavábamos poco, tenía una vecina más abajo que tenía agua de la traída allá, era la única, y entonces alquilaba el pilón, le pagábamos un dinero y lavábamos allí, porque teníamos agua en el grifo y el pilón. Y el agua para beber y eso, había una fuente en la entrada de donde es ahora la plaza de Isabel la Católica, en el barrio de Rivadavia. Había una fuente y había que ir a buscar el agua para beber, para cocinar y para todo. La del pozo la usábamos para enfriar cosas, porque no había nevera, entonces para enfriar fruta, para enfriar bebidas. Entonces el agua del pozo estaba bien, en verano estaba a una temperatura fresca y en invierno, bueno, en invierno ya no lo usábamos, que no nos hacía falta. Y entonces yo después, cuando me casé, ya fui a vivir a una casa de campo en el bajo de la dueña y ahí teníamos un pilón, pero con bomba. Era pozo y había que darle
a la bomba para rellenar el pilón y poder lavar. Entonces era un poquito latoso, y para la casa también tuvimos un depósito arriba que había que llenarlo para tener agua dentro, si no, no había agua. Y bueno, ahí ya compré la lavadora, lo que pasa es que con la bomba no podíamos ponerla. No tenía que estar todo el tiempo dándola. No tenía fuerza para no llenar había de agua agua. bastante, entonces la llevé para casa de mi suegra que vivía cerca. Y después cuando vine para aquí ya la traje y ya... La vida te ya cambió. lavé con lavadora normal. Y bueno, un poco más, porque yo no fui tanto río como ellos. Como ellas. Bueno, pois creo que chegou o momento en que vos empecedes a participar, non? Que as cousas que querades preguntar, tanto das que tiñades preparadas como das sorpresas que nos depararon estas conversacións. A verdade que é moi interesante tamén as outras cousas que nos contaron do pilón, no? E do lavadeiro. Que poderíamos facer outras sesións falando das vosas vidas, das vosas experiencias, pero se cadra, non sendo que teñades así un interés especial, vamos a centrarnos un pouquiño no tema que nos ocupa, vale? Que a máis tamén tedes vos pensado sobre eso. Veña, podedes preguntar ou comentar simplemente, ou... Vale? Eu estou interesado en que comentedes o planchado, se se facía planchado, como se facía planchado. Falamos da época de antes da lavadora, claro. Eu, o planchado eran unhas planchas que a teño. Eran unhas planchas que se lle botaba brasas, que daquelas había lareiras, cociñaban nas lareiras. Entón, collíamos brasas, botábamos esa plancha, que era unha plancha de ferro, negra, así, unha tapadeira, botábase as brasas e había que estar continuamente soplando. Só se planchaban os vestidos, porque, aínda pa máis, daquela eran de lenzo e de unhas telas que se arrugaban, e para ir á misa e para as camisas dos homes, que só se lle planchaba a parte de adiante, porque despois levaban as chaquetas, pois, e os cuellos, pois había que soplar ali naquelas planchas, Cando xa fomos para, no meu caso, cando xa fomos para Sober, o meu pai, non sei como se arreglou, comprou unha plancha eléctrica. Non, ali había unhas planchas que se poñían riba da cociña, unhas planchas pequeniñas, dúas, que se poñían riba da cociña, estaba a cociña de ferro, non? De ferro, moi quente, poñíanse ali, e ali ibas planchando precisamente as cousas que, o que digo, o que se vía, só o que se vía. Entón, con aquela, quitabas unha, poñas outra e así. Pero despois deberon de empezar as eléctricas, porque o meu pai se trouxe unha eléctrica. Pero que pasaba? Había pouca luz, a luz non daba pa plancha, tiñamos que recurrir as así, e a eléctrica gastaba corriente. Entonces, había... Se combinaban, non? Había que combinar esas tal, que eu recordo que aínda en Sober cheguei a usar a plancha das brasas. Despois xa había un carbón especial para as planchas, se empezou un pouco a mellorar a tecnoloxía, se empezou así a... Pero planchábase desde logo o que se vía, as pecheras das camisas, que en aquel momento había tanta escasez que os homes, para ir a un evento, unha boda, así, levaban solo de camisa blanca, por exemplo, esta parte. O resto era unha camiseta, unha cousa calquera. Pero esta parte, co cuello e tal, que era o que había que planchar, o que se vía. E unhos puños aquí soltos, para que se vieran aí a salir a chaqueta. E había aquellos cuellos como de charol tamén. Despois xa empezaron as enaguas almidonadas e os cuellos almidonados. Aí xa tiñamos plancha. Pero podemos asegurar que eso era un traballo de esclavos. Almidonar aquelas enaguas para que te fixeran máis gorda. Agora poñémonos a dieta, pero daquela parecer máis gorda, con aquelas enaguas todas tesas, cheas de jaretas e... de lorzas, todas aquelas así, todas. Que bueno, que foi un traballo tamén... Arrancaros, veña, Facer preguntas que tampouco temos moito tempo. Non teníamos Claro. contador.
se podía usar a luz que se quería, que non se Bueno, podía. eu en Teis roubaba. Tiñamos un caldereto, e que según me saltaba o caldereto empezaba a hacer e apagabas a luz. Eu en Teis aprendí a roubar a luz. Tiña un cabliño así de nada, e había unha chapa que era a 2 plomos, e colocaba ali, e colocaba, rasquei un pouco o cordel por detrás, e planchaba de noite para non A min un día, no Calvario, viví 13 anos no Calvario, e tiña a trampa no caldereto ese, pero mirábase desde fora, entón veu un inspector, que eran moi finos eles, veu un inspector e mirouna, e eu mirei que estaba chamando a porta, eu estaba planchando, aí xa digo que xa tiña a plancha eléctrica, e digo, anda, este gicho aquí, e entonces collín, salí pola ventana, e dixenlle que quería, non quería entrar, que quería mirar, digo, pois espera un pouquiño, collín, subíme a unha silla, quitei a trampa, que se me había enseñado o meu marido, gardeina, e depois dixenlle, pode pasar 10 euros, agora xa non fai falta. Aí está. Que siga preguntando. En Sí, cuanto sí. a... Mal de tempo. Sí, é que non ten moito A ver, tempo. Caira. pero- Entón, cando iades lavar, soibades as mulleres, non? Que pensabades diso, en plan, tiñas algún pensamento sobre que non foran os ogros? Non se nos pasaba nin pola imaginación. A mí o que se me pasaba pola imaginación é que eu teño unha prima que era na casa que vivía eu con ela, e ela teñe 7 anos máis do que eu, e ela quedaba de señorita na casa e eu era que iba a lavar. Eso é o que había. A marxinación, esa marxinación que agora está a orden do día, eu vivina moito nas miñas carnes, moitísima, pola propia familia. Se tiñades varias irmás, iades todas as mulleres ou as maiores aproveitábanse e mandaban as pequenas? Tamén, exactamente. E eles tamén, porque no meu caso, o marido da miña tía, que non descansa en paz, por suposto, era o que decía que vai a ela ao río. E cando a miña tía tiña unha fábrica e había que ir ao frito, ao xurelo grande frito, entonces estabas no frito porque ganabas media hora máis. Pero olía moi mal, olía cha cabeza, a peixe frita e todo. En la casa non había ducha, tiñas de lavar nunha tina. Dentro dunha tina, por un lado e polo outro. Entonces mandábame el, non, que vai a ela por ti, porque podías facelo. Eu iba á fábrica por miña tía. A súa fábrica, non a miña. Iba á fábrica ao frito para ganar media hora, e despois eu non importaba que me cheirara a cabeza, sabes? Non importaba nada. Entón aí mandábame el, era el o que mandaba. No meu caso, que eu era a máis bella de todas as irmás, empecé lavando eu, pero como despois cosía e facían falta os cartos, pois xa me seguiu outra irmá. De todas formas, somos 6 mulleres, 6 irmás, e algunhas xa estudiaron, acordaron xa outros tempos, e xa estudiaron. E das lavandeiras, só éramos 2. Unha que vive en Madrid e eu. Fomos as que fregamos de rodillas o suelo e as que íbamos a lavar, solo 2. As outras irmás miñas, algunha non pegou un pau a agua, pero nin un pau, non sabe nin o que. Pero claro, cambiaron os tempos. Porque cambiaron os tempos, non? Eso. Porque tocoulles mellor tempo. Tocoulles mellor, cambiaron os tempos, lavaba eu, despois elas xa, por circunstancias, morreu meu pai e tal, miña nai se tuvo que vir para aquí, a buscar a vida delas e tal, elas xa foron ao colexo, xa empezaban as becas por ser viúdas e tal, e xa estudiaron. E xa, bueno, despois tiñan que estudiar. A ver, aclara ben. Empezaron as becas para os fillos Da dos Guardia guardias Civil. civiles ou da policía. Eso, A eles fascismo. dabanlles escola, Claro, e a eles metíanos onde eles tamén querían. Os demais tururú. Cuidado, pois eu digo que estas nenas ricas. Hoxe falamos diso na clase, os acordáis que falamos del militarismo, del ejército, el fascismo protexía o exército. Claro. Mira, Ana quere preguntar. Sí, Ana. Que supuxo para as vosas vidas a invención da lavadora e deixar de lavar a man? Como? Que supuxo para nós a invención da lavadora. Madre mía. Unha liberación que, mira, a miña nai fai 6 anos que morreu e sempre decía o mellor que veu para as mulleres, porque xa aí se empezábamos a valorarnos un pouco as mulleres, o mellor que veu para as mulleres foi a lavadora. Eso foi o mellor. Pero non botades de menos esa, non sei, esa
No, porque Esa había- chanza. sí. Dios Ese mío, como divertimento. podes decir unha cousa desos? Como vamos a botar de menos? Para nada. Tía, Para nada. pasaba moi ben. Ai, Sabes? pasábamoslo ben, pero ahora sabémoslo pasar moi ben de outra maneira. Bueno, eu de todas formas, de de todas formas teño síndrome, porque o ano pasado neste lavadoiro que hai aquí, aí que fostes, este lavadoiro aí, Así, o da calle Barcela. pois fun a lavar uns edredós ca miña filla, levamos no coche, claro, unhas alfombras e todo. Non tedes idea do que disfrutei. Porque sí, podía estender, podía tal, a miña neta tamén veu comigo, tamén lavou e disfrutei moitísimo. E teño outra cousa, en Vigo conozco bastantes lavadoiros, porque cada vez que paso por un encantaríame volver a lavar ali. Non, encantaríame por gusto, por gusto, por gusto. Non por Non traballo. por necesidade. Non por necesidade. Non, por gusto, lavar unha manta, lavar... Así, sí que me... Xa che digo, ano pasado fun a ese lavadoiro que pasei pipa toda unha mañá aí lavando tal, e os lavadoiros que me entusiasman, pero claro, os tempos... Bueno. Que as cabras co vicio os cornos no cu. Eu non voto para nada de menos o ir a lavar a ningún lavadoiro. Cada vez que paso por un digo adiós. Nada. Caetano. Usabades bata? Faldas, claro. No, No, Sí. Bata. bata, a bata de cadros esta de... Non había bata, non había bata. Sí, eu usei batas. Eu non usei bata nunca. Nin a uso, cuidado. Usei batas porque as facíamos para non mancharnos e para fregar e para tal, porque aqueles fregados e aqueles lavados eran de moitísima intensidade. Entón sí que usábamos unhas batas que eran con botosas, sí, non eran así cruzadas. Depois xa viñeron as botas cruzadas, sí, usaba batas. E cando facía frío, puña a roupa por encima ou por debaixo? 40 chalecos cando facía frío. Moito frío, moito. Tapábamos hasta as orellas, fora con trapos. Sí. Cantas mulleres Cantas? Cantas mulleres enfrentábamos? Podíamos xuntar 6 ou 7 ou 5, depende. Porque ademais, claro, moi cedo non podías ir, porque facía moitísimo frío. Ou no brao, ibas moi cedo, no brao ibas moi cedo para que non fixera calor. Pero no inverno non ibas moi cedo, entón casi íbamos todas a mesma. Ademais xa quedábamos, o que dice madre, quedábamos como que fuera con a festa. Mañá vas lavar? Pois sí, vamos lavar. Eso, claro. Estamos falando de casas de moita xente. Había que chegar antes para coller a mellor pedriña para lavar, porque senón xa che collín aquela pedra, entón aí empezaba o lío. Esa puxena eu outra vez, e ti, non, que puxen eu a chanteina ben aí. É así. ¿Y querías preguntar? ¿Cómo os llegasteis a conocer? ¿Gracias a la asociación o ya de pequeños? Como nos conocimos, a asociación. Eu, bueno, xa o contei unha vez, pero só así por encima. Cheguei aquí ao barrio no ano 75. No ano 75 cheguei aquí ao barrio e tal, e estaba a iglesia de aí, estaba aquí no instituto. Entonces, eu estaba acostumbrada a ir a misa e a todas esas cosas, porque eran as salidas que tiñas. Íbamos ás novenas para quedar cos mozos. Non é porque íbamos á novena. A novena era por as tardes e quedábamos cos mozos por os camiños. Non era por ir á novena. Entón tíamos así como... Éramos moi religiosos. E empecé aquí. Aquí xa estaban os dominicos, non vivían aquí, vivían frente da gasolinera. E aí xa se empezou a gestar a asociación de mulleres. E a mí, digamos, como que en aquel momento as que estaban dixeron, mira, esa parece que nos gusta para a asociación. E había unhas seleccións, estaba unha que foi profesora daqui do instituto, Marisa Andrade, que algunhas a conocedes. Sí, foi profe de galego. Profesora de galego. Sí, e ela xa quería seguir estudiando, e entonces, bueno, pois a mí enrollaron aí e tal. E despois as demais foron se incorporando a asociación a medida que... E por eso nos conocemos daqui. Nosotros nos conocimos antes en un curso que hubo. Un curso, sí, un curso que hubo de autoestima e que fixemos tamén aquí. Bueno, había un pouco de todo. Sí. Nos hicimos en el...
Parece que vades moi mal de tempo. Sí, é que... Andamos mal de tempo porque Que tedes clase a última agora. pregunta xa. Cando quedabades as vosas amigas, sempre iades ao mesmo lavadoiro ou dicías, xe, imos aquí ou imos a outro? Non, no meu caso íbamos sempre a ese mismo lavadoiro, porque era Sí. máis para arriba, porque así logo cando chegaba ao lavadero municipal, que aí lavábase de pé, aí iban as pijas. Entonces nós decíamos, nós mandamos a merda todo para baixo. Sí, sempre quedábamos no mismo sitio, sí, sí. Que rebeldía, Sí. Desde sempre. A ver, Bueno, existía esa rebeldía porque éramos nada, diferentes. que teñen clase agora. Sí, vale, vale. Rapazas. Bueno, Moitas grazas por... auténtico placer teros con nós e non descartamos se tedes ocasión de que fagamos outro encontro máis adiante, vale? Cando queirades. A mellor nun lavadoiro. A mellor un lavador. Cando deixe de chover. Sí, vale.